Por aclarar, el señor Román, no sé si en algún periódico, si tiene algún documento donde alguien diga que somos únicos defensores de no sé qué. Nos comprometimos, las elecciones políticas del Parlamento Galego, a través de este Parlamento, a voz de asiente, a voz dos trabajadores y trabajadoras con salarios precarios, a voz dos preferentistas, a voz da sociedade castigada por estas políticas e o que estamos facendo. E evidentemente hai máis xente que defende os intereses e iso nos alegra e desde logo o Partido Popular non é un desos grupos que defende os intereses das persoas sino que defende os intereses das corporacións. E en ese mismo senso, pois o Partido Popular non defende os intereses da clase traballadora galega. Tenía que leer a precariedade laboral como se define. Se define como o estado de situación que viven as persoas traballadoras que conleva inseguridade, incertidume e falla de garantía nas condicións de traballo, máis aló do límite considerado normal. En esas condicións traballan os traballadores e as traballadoras galegas. A pesar de que a siniestralidade laboral de Galiza baixou un 5,41% en 2013, Galiza ten o índice de accidentes graves máis alto do Estado, con un 52,2 puntos fronte ao 23,8 estatal. E ademais ten ocupa o terceiro lugar en canto a sinistros mortais, xa que no pasado 2013 chegou a 5,3 puntos, mentras que a media estatal está en 3,1. Estos son os grandes logros das políticas laborais do Partido Popular. As cifras absolutas, os accidentes laborais mortais, creceron en Galicia en 2013 e acadaron as 47 víctimas. 47 traballadores e traballadoras mortos por cuestións do seu traballo, por unha falta de seguridade no seu traballo. Por lo tanto, a culpa de que estos accidentes é realmente unha culpa das políticas laborais do Partido Popular. É a culpa da austeridade, da falta das políticas que persigan o fraude na contratación, que persigan o traballo mercullado, que permitan a violación continua e constante dos dereitos fundamentais dos traballadores e das traballadoras. A avaricia das grandes fortunas, a sumisión dos gobernos neoliberais ao poder dos mercados, marcan un modelo económico que se basa fundamentalmente na precariedade laboral e salarial. Así, mentre na agricultura a poboación laboral se reduce un 5,4% respecto a 2012, os accidentes graves subiron un 19,3% e os sinistros mortais tamén aumentaron. No sector pesqueiro, a poboación laboral descendeu un 5%, sin embargo, os accidentes graves medraron un 31,8%. Isto evidencia unhas tremendas irregularidades na aplicación da Lei de Prevención de Riscos Laborais, especialmente no sector, por exemplo, da automoción, onde as empresas se niegan a recoñecer o accidente laboral e as lesións laborais permanentes que están dentro estos traballadores, fundamentalmente lesións de túnel carpiano, que teñen un auténtico desvío a seguridade social con enfermedades comuns, mentras que están reconocidas por os mesmos médicos da seguridade social como de orixe laboral. Estamos tendo unha xeración de traballadores e traballadoras novos do sector da automoción con graves lesións que lle impiden seguir o seu ritmo de traballo precisamente por ese aumento nos mesmos. A austeridade e os recortes e a falta de políticas públicas matan os traballadores, os condean a traballar nunha inseguridade tremenda, consolidando un modelo precario que se configura hegemónico desplazando para sempre xa o emprego estable. A seguridade e a saúde da clase traballadora se ponen en risco sin que suceda nada. Non hai ningún empresario en prisión pola morte de ningún traballador na súa empresa. Traballadores que morren por falta de medidas de seguridade, por non aplicar a lei taxantemente como se debe de aplicar. E, sin embargo, ningún empresario, volvo a repetir, ten sido condenado por a morte de traballadores e de traballadoras. Ora, o Goberno do Estado pretende aprobar, ademais, unha nova lei de multas, a que falaremos despois, que vulnera totalmente o dereito á protección e a saúde pública dos traballadores. E, ademais, o que favorece que as enfermedades profesionais se pasen á Seguridade Social tratándose como enfermedades comuns.
Xa a presión das mutuas sobre os traballadores é tremenda, as mutuas están presionando a orden das empresas dos traballadores para que se reincorporen os postos de traballo antes de que estén realmente en condicións de ocupar outra vez o seu posto de traballo e despois, como teñen unha lesión permanente, non poden desempeñar o seu posto de traballo e ademais se lles deniegan as pensións, cuestións da que tamén temos falado neste Parlamento. Os sindicatos, a sociedade, os traballadores e as traballadoras o que solicita é que se manteñan os investimentos en materia de prevención de riscos, que se falla, que se faga cumplir a lei estrictamente en materia de prevención de riscos laborais e que se faga o recoñecemento das enfermedades profesionais, como por exemplo o cancro laboral ou unha das que falábamos outro día en comisión, como son as enfermedades do amianto. Por todo o exposto, A Alternativa Galega de Esquerda presenta esta proposición non de lei que esperemos que o Partido Popular, se realmente lle preocupa a calidade do traballo, se realmente lle preocupa a vida dos traballadores e das traballadoras deste país, vea o seu visto bo e aprobe esta proposición non de lei. A proposición pide solicitar un informe ao Consello Galego de Relacións Laborais e ás Delegacións Provinciais da Inspección de Traballo sobre número, causas, gravidade e sectores dos accidentes laborais en Galicia entre os anos 2008 e 2013. Por que, habendo máis desemprego, siguen aumentando os accidentes laborais? E, sobre todo, por que os que aumentan mayoritariamente son os graves e os mortais? Calquera goberno sensato non necesitaría que a oposición presentara esta proposición non de lei. Sería o primeiro interesado en averiguar cales son as causas de que a menor número de man de obra activa se incrementen os accidentes graves e mortais no seu país. Solicitar un informe ao Consello Galego de Relacións Laborais e ás Delegacións Provinciais da Inspección de Traballo sobre as condicións de traballo de Galicia entre 2008 e 2013. Dito informe se entregará aos grupos parlamentares. Entregar no plazo de 15 días a todos os grupos parlamentares informe da Consellería de Traballo sobre as actuacións da mesma na luta contra a precariedade laboral e os accidentes de traballo. Instar o Goberno Central a retirar o anteproxecto de lei de mutuas e enfermedades profesionais por invadir competencias do Goberno galego. É dicir, señores do Partido Popular, o único que se pide nesta iniciativa son os datos reais para facer un profundo análisis da situación da precariedade laboral no noso país, para facer un profundo estudio que permita reducir esos índices de sinistralidade e, sobre todo, que no ano 2014, no ano 2015, sea posible que Galiza non haxa ningún morto por mor da súa actividade laboral e que non volvamos a ter que chorar aos accidentes graves que acaban coa vida dos traballadores ou esos accidentes graves que acaban condenándonos a unha invalidez mal pagada cando se lle paga. Por outra parte, deberían haber tamén un seguimento importante dentro da Seguridade Social de todos aqueles accidentes laborais que son levados directamente á Seguridade Social non recoñecendo o accidente laboral. Caso grave hubo na provincia de Pontevedra, en concreto en Porriño, cando un traballador foi abandonado polo seu empresario na porta do hospital xeral tras un accidente na construcción para que non se supera que era un accidente laboral. Todo eso o consisten as políticas do Partido Popular moi febles e moi consentidoras cos incumplimentos da patronal, pero realmente tensiantes e realmente duros cos dereitos dos traballadores e das traballadoras. Nada máis.